Aínda que as colaboracións entre os dous centros é algo habitual, a iniciativa deste intercambio realízase por primeira vez. Dividirase en dúas xornadas, a primeira delas xa este vindeiro sábado en Noia e incluirá ademais un concerto ás 6 da tarde no Coliseo Noela. Neste caso a proposta vai destinada ao grao profesional de corda, con rapaces de idades comprendidas entre os 12 e os 20 anos. Aínda que o aspecto musical será o protagonista, con este tipo de iniciativas búscanse tamén outro tipo de experiencias. É o primeiro intercambio entre estes dous centros que se ven a sumar a outras iniciativas que fixemos desde o Conservatorio, pero o punto novedoso que ten é que máis alá dunha experiencia musical enriquecedora vai haber unha convivencia na que compartiremos durante 2 xornadas ensaios colectivos, comidas, visitas guiadas a cada unha das localidades e, por suposto, todo culminará nun concerto. Dende o Concello que respalda esta iniciativa, destacaron a importancia destas xornadas. Para levar a cabo este tipo de iniciativas é necesario o compromiso dos profesionais encargados, como as persoas que teño ao lado, Carme e Moncho, aínda que é necesario destacar que xa é habitual neste Conservatorio de Música ver este compromiso, esta capacidade de traballo por parte de todos os profesionais que o conforman. Se trata de un intercambio que non é só un concerto, senón que o que se pretende é a convivencia entre os nosos rapaces e rapazas. É unha experiencia que enriquece tanto formativa como persoalmente. Desde o Concello apostamos por este tipo de iniciativas porque entendemos que hai que apoiar a cultura e a educación musical, que son ferramentas e unha inversión de futuro. A seguinte cita do intercambio será a vindeira fin de semana, o sábado 14, cando os alumnos do Conservatorio Noiés devolverán a visita aos seus homólogos da capital do Deza.